O Concello de Vilagarcía está a construir unha rotonda na avenida de Cambados para mellorar a fluidez do tráfico rodado. Esta rotonda uniría a dita avenida coa de Doutor Tourón e coas rúas Vistalegre e Fontecarmoa. A súa construción tamén suporía un risco para os ciclistas que transitan polas ciclovías. Por iso, para evitar calquera problema, o Concello decidiu mudar a dirección da circulación nas rúas Vistalegre e Manuel Antonio. Pois coa ciclovía, viuse que realmente no cruce con Manuel Antonio, que podía xurdir algún tipo de problema, un pouco de perigo tamén para os ciclistas ou para os vehículos que realmente aí teñan que facer un cruce, tendo en conta tamén que para cruzar a Manuel Antonio tiñas que parar o tráfico que iba pola avenida de Cambados e por Doutor Tourón. Entón decidiuse a través de, evidentemente con informe falando ca policía, se realmente ese cambio de sentido realmente sería moito máis beneficioso para a veciñanza. Dende o Concello fixeron un traballo de difusión durante toda a semana pasada para evitar calquera tipo de problema co cambio de dirección. Incluso se enviou unha carta aos pais e nais do alumnado das filipensas para que o tiveran en conta. A xornada transcorreu sen ningún problema. Creo que se fixe un traballo de difusión bastante importante, que realmente a policía hoxe mesmo, falando con eles pola mañá, dixeron que sí, que hubo algún despistado, pero que realmente funcionara todo perfectamente, que estes días seguirán estando eles alí para que non haxa ningún tipo de problema. Ao marxe dos cambios da circulación, a obra de construción da glorieta avanza segundo o previsto. A verdade é que as obras están indo realmente ben, a parte máis, máis tediosa, máis complicada para todos os veciños e sobre todo para aqueles que van en automóvil por esa estrada, están sendo neste mesmo momento, gracias a que os traballadores da obra realmente están facendo de maneira bastante fluida e aparte diso, o tempo nestas últimas semanas nos está a acompañar, a verdade é que non está tendo ningún tipo de problema. A previsión é que a obra de construción da glorieta quede rematada ao longo desta semana. Posteriormente procederase a actuar na praza que linda con Doutor Tourón e finalmente melloraranse as beirarrúas. Esta última actuación non influirá no tráfico rodado.